Este é o momento no que as conselleiras de Medio Ambiente Ángeles Vázquez e Mar Rosa Quintana e o decano do Colexio de Enxeñeiros de Camiños, Canais e Portos, Enrique Urcola, procedían á sinatura do convenio de colaboración para a redacción dunha guía de boas prácticas para mellorar a integración paisaxística dos máis de 120 portos autonómicos, incluído no Plan Estratégico da Paisaxe Galega 2021-2024. No novo manual recolleranse as recomendacións básicas para evitar así o impacto na paisaxe das instalacións portuarias. Hoxe creo que é un día importante para toda Galicia, pero é importantísimo para toda a nosa cadena Marindustria. E é un día fundamentalmente de agradecementos. Eu, no meu nome propio e no nome da presidenta de Portos de Galicia, quero darlle primeiro as gracias ao alcalde de Porto do Son por acollernos neste concello, que creo que é un exemplo do que temos que facer para lograr esa integración entre unha actividade económica tan importante como é toda aquela que representa a cadena Marindustria, co desenvolvemento en armonía de toda a vila, e o estamos facendo tanto aquí en Porto do Son como tamén en Portosín, como o propio alcalde recoñecía. Neste último trimestre o que se vai a facer é unha diagnose de cada un dos 122 portos que ten Galicia, ver cal é a súa situación e, a par que se ve a súa situación, intentar dar unha solución para mellorar eses portos. Portos que teñen a súa singularidade, as súas dimensións, pero que a costa galega é unha sola, pero tamén é certo que temos que adaptar esa integración en cada unha das actuacións e que non ten nada que ver este porto con outro que podamos ir, por exemplo, a Coruña. E para firmado o convenio escollouse ademais Porto do Son, onde a Xunta está a realizar unha actuación a gran escala cun orzamento de preto dos 5 millóns de euros, que persegue precisamente a humanización do borde portuario da vila. Noraboa conselleira do Mar, noraboa conselleira de Medio Ambiente, Portos, decano, que isto vai ser un antes e un despois. Penso que se debía haber feito antes, pero nunca é tarde cando dicha boa. Os traballos para a redacción da guía, con investimento duns 40.000 euros, iniciaránse xa este mesmo ano, cunha diagnose do estado actual das instalacións portuarias. As previsións pasan fundamentalmente por poder dispoñer desta guía xa de cara á vindeira anualidade.